Lady Hester Stanhope era un aristócrata de Inglaterra. Nació en Kent, el 12 de marzo de 1776, en medio de un árbol genealógico cheo de lores, ladies, condes y toda esa plaja. O pai seca era excéntrico, que como se lle chama aos ricos que perden as burras. Tipo, Arya Stark pasaba da costura e prefería ir a cazar o monte. Medía 1,80. E o parecer era clavado o tío Will. Cando cumpliu os 30, xa estaba aborrecida da vida da campiña inglesa e collou un feixe de criados e a louza boa e marchou embora nun viaxe no tempo non que ninguén viaxaba, xa que andaba Napoleón metido en batallas por toda Europa. Tirou para Grecia e perdeu a roupa toda nun naufragio, así que empezou a pôr roupa de home, que era o que tiña a man, e viu que era máis cómoda, así que xa non a pousou. Seguiu viaxando polos desertos de Siria, Egipto e un feixe de países máis, a cabalo, fumando en pipa e cosquillando detrás, levándolle o piano e a cacharrada toda. Vestíase xa a estas alturas como a un druso. Cando chegou a Damasco, escoitou falar da cidade romana en ruínas de Palmira, que estaba a 200 km de alí. E envirrou que tiña que ir alá. Era un viaxe peligroso, xa que o camiño estaba plajado de beduínos e de bandoleiros, e o deserto era unha trampa mortal. Ningún europeo puxera alá os pés, e menos levando unha recua de criados. Pero que Lady Hester tiña tella, entón meteuse na cabeza imitar a mítica reina Zenobia que desafiou os romanos alá no 270 despois de Jesucristo, e alá foron ela 50 camellos, un feixe de sirvientes e uns sicarios beduínos. Fixo boas mijas cos beduínos. Ademais, interesouse pola arqueología e os mapas de tesouros. O dela era escarbar e frecuentar harems. Ganouse o respeto da xente do deserto para que en Hester parecía un gigante. Ademais, andaba coa cabeza rapada e turbante. Vamos, que non tivo problema en chejar a Palmira o 29 de marzo de 1813. Saíron a recibir ao jefe do pueblo e 300 homens armados e semidesnudos que gritaban salvajemente, cantaban e bellaban. Según Lady Hester, un bo recibimento. Alí fixo a amigos e chamabanlle a Reina Blanca de Palmira. Cando volveu a Damasco, restaurou un castillo en ruínas e alí quedou, a facer de anfitrina dos europeos que lle escadraba pasar por alí, e cuidando da etnia drusa, que para iso ela era a princesa deles. En 1836, o goberno británico pecha o grifo a Lady Stanhope, que queda sin pensión. Ela gastara un feixe de cartos a buscar tesouros, como da ciudad de Ascalón, e non topaba nada. Así que faise pobre de repente. Despidos, criados, algúns roubanlle, e empeza a vivir como unha ermitaña, rodeada de jatos e louza. Solo recibía visitas de noite e envolta en chales, porque non quería que miraran o demacrada que estaba. Morreu 22 de junio de 1839, físicamente arruinada, nunha habitación oscura chea de farrapos e recordo dos seus viaxes. Está enterrada no jardín do seu castillo. E bueno, esta foi a vida de Lady Hester Stanhope, máis ou menos.